Buenas, buenas, mirade que ben me quedaron, mirade que bonitas las temos preparadas, Ainda voy a que lle puxen un pouco de man aquí porque, bueno, xa vedes que ben me quedaron estas plantas. Ahora, en serio, que xa sabedes que non as preparo eu, que eu non empaqueto. Xa estamos, pois eso, en plena campaña, xa está moita xente vindo a reservar, así é un pouquiño como quedan, para que vos fagades unha idea do que facemos, de como as decoramos, que ademais da calidade da planta que nós traballamos, que é unha planta pois diferente, a preparación pois tamén conta. E agora, se queredes vir comigo, vide que vos vou enseñar todo o que temos preparado na tenda. Vide por aquí. Temos unhas pouquechas por aquí, xa vedes. Mirade. Xa temos a zona de reserva. Fixadevos que hoxe é o primeiro día, mirade xa como está a nosa zona de reservas, que xa está casi petada. Vide comigo para atrás. Aquí a dereita, a esquerda, todos os pompóns, que a verdad que o pompón, a planta máis alta, de flor única, é un auténtico éxito. Vide por aquí, aquí temos máis, aquí temos máis, e vide que ainda non se acabou, E a nosa parte traseira, que é a parte onde temos sempre o pienso, as máquinas e demais, estes días está completamente abarrotada de plantas para vós, de plantas que nos encargáchedes, moita xente xa ten as súas encargas e as súas reservas feitas, e aqueles que non a tedes, aquí tedes colores e tamaños para escoller. Eso sí, non vos demoredes demais, porque ao final isto voa.